Esta semana o Concello de Ribeira procedía a instalar novamente o monolito da Praza do Centenario que fora retirado durante as obras de remodelación do espazo. Dende Galiza Nova consideran que non se debería ter recuperado este símbolo da monarquía, inaugurado en 2006 polos reis eméritos. Estamos aquí en Ribeira para denunciar a instalación de novo dun monolito que ensalza esa designación real, tamén a figura, non? Un monolito monárquico que ensalza tamén a figura da monarquía española e que tamén xa fora inaugurado, ademais, por Xoán Carlos de Borbón, o corrupto e prófugo da xustiza, non? En Galiza Nova temos moi claro que a monarquía española é unha institución profundamente corrupta, antidemocrática e anacrónica, que non elixiu ninguén e que é un dos piares fundamentais do Estado español. Un Estado español baseado na opresión os povos que alberga da opresión nacional, non? Os membros da organización xuvenil procederon á colocación de varias pancartas denunciando o branqueamento dunha institución como a monarquía e reivindicando unha república galega. Esta actuación do PP de Ribeira, volvendo a poñer aquí un monolito monárquico que nada ten que ver coa realidade nin coa vontade do pobo de Ribeira, pois representa esas posicións, como decía, racionarias, anacrónicas, ancoradas no pasado, non só do PP de Ribeira, senón do Partido Popular tamén galego, que aproveita cada ocasión que ten para amosar o seu servilismo, non, a intereses alleos do pobo galego, do pobo de Ribeira. Nós creemos que quen verdadeiramente fai avanzar e progresar Ribeira é a súa xente, é o seu pobo, que é o seu verdadeiro motor económico, social e tamén o garante de progreso para Ribeira, e que Ribeira non medra por designacións reais, non medra por ese tipo de decisións dun rei totalmente alleas ao pobo de Ribeira.